de Xeografía e Historia no Asino Secundario de Galicia, en este vídeo vou explicar a evolución das relacións internacionais despois da Guerra Fría até a actualidade. Ben, basicamente eh, vou seguir pois, o índice ou a, ou a orde pois, dos contidos que podedes ver eh, nesta diapositiva, basicamente porque malia que o objetivo deste vídeo é tan só pues, explicar ou eh, abranguer pois, pues, as últimas tres décadas da historia da humanidade, desde o punto de vista eh, pois, pues, da política internacional, da política exterior, eh, pois, pues, aconteceron pois, pues, unha serie de, de procesos eh, históricos que están a ter eh, pois, pues, un, gran, un impacto decisivo na configuración pois, pues, das relacións internacionais eh, actuais e nos principais focos eh, de tensión bélica, política, diplomática, e ademais eh, pois son tantos procesos eh, tan eh, complexos cada un deles que eh, por forza temo teiben que bueno, pois realizar unha síntese eh, bastante resumida de todos eles centrándome tan só pois nos na evolución pois dos acontecementos ou das eh, nas distintas rexións, por así dicilo, ou continentes eh, máis eh, relevantes eh, do planeta e, ademais, realizar primeiro pois, pues, unha pequena introdución histórica falando pois, pues, do que foi a Guerra Fría e de como se chegou a súa fin na segunda metade pois, pues, da década de 1980. Basicamente, se queremos entender como eh, se configuraron pois, pues, as relacións internacionais despois da Guerra Fría, temos que comprender ben, en primeiro lugar, de onde partimos. Ben, A Guerra Fría foi, basicamente, un pro, o proceso histórico que definimos como o enfrontamento a escala planetaria entre Occidente e Unión Soviética durante a segunda metade do século XX, aproximadamente desde o final da Segunda Guerra Mundial, 1945, até a disolución da Unión Soviética en 1991. Esta é a cronoloxía xeralmente máis aceptada. Ben, Seguindo o historiador estadounidense John Lewis Gaddis e a súa obra The Long Peace que podemos ver aquí nesta imaxe da dereita, podemos distinguir as seguintes características xerais da Guerra Fría. Primeiro, o artellamento do sistema internacional en torno a dous grandes polos ou centros de poder e ou hexemonía, os Estados Unidos e Unión Soviética. Segundo, un sistema de alianzas conformado pola rigidez da política de bloques, onde os alineamentos das potencias menores non eran completamente libres e autónomos. Terceiro, a disuasión nuclear mutua como a maior garantía de paz e estabilidade, xa que as posibilidades destructivas dos arsenais atómicos representaban un poderoso incentivo para que os líderes das grandes potencias desenvolvesen diversos mecanismos para dialogar e negociar en caso de conflito, e así evitar unha escalada violenta do mesmo. En cuarto lugar, o establecemento dunha serie de regras do xogo consensuadas ameiran de parte das veces de maneira tácita e informal para regular a competencia baixo certas circunstancias. Isto é o que Hedley Bull, o maior representante da Escola Inglesa das Relacións Internacionais, denomina institucións, e dicir, Patróns de conduta establecidos de mutuo acordo entre os actores do Pleno Internacional, fundamentalmente os Estados, para facer máis predicible o comportamento de todos eles. Esas regras de xogo na Guerra Fría foron as seguintes. Primeiro, o respecto mutuo das esferas de influencia naqueles lugares onde quedaran eh, firmemente consolidadas. Basicamente, Europa despois da Segunda Guerra Mundial. Segundo, o recurso a enfrontamentos indirectos para lograr unha vantaxe estratégica sobre o rival en rexións da periferia xeográfica do planeta e mediante o apoio a forzas militares locais. Esta competición, denominada Guerra por Delegación ou Proxis, fixose especialmente intensa co auxe do proceso de descolonización. E, finalmente, a firme e moi arraigada concepción de que a guerra nuclear aberta sería o último recurso para resolver a tensión entre bloques. Ben, neste este mapa eh, reflicte, pois, pues, os cambios territoriais acontecidos en Europa logo da Segunda Guerra Mundial e o estado, pois, pues, a configuración das alianzas militares durante pois pues, as varias décadas que durou a Guerra Fría. Eh, nel, pois, pues, como digo, podemos viscar perfectamente esa ríxida división entre dous bloques, o occidental e o comunista constituídos por grupos de países integrados nas estruturas de cooperación económica e militar de cada en súas potencias líderes. Estas fronteiras e esferas de influencia, quitando o afastamento de Yugoslavia primeiro e logo de Albania e de Moscova, permaneceron invariáveis até o final da Guerra Fría. Neste outro mapa podemos observar a configuración dos bloques que caracterizaron a Guerra Fría a nivel mundial. Fora de Europa, os principais puntos de infle, de fricción foron extremo oriente, coas guerras de Corea primeiro e logo pois a de Vietnam, Asia Central, coa invasión pois, soviética de Afganistán e o apoio estadounidense aos eh, aos mulhaidín os rebeldes afganos. Tamén pois, o continente africano, na súa plenitude, debido pois, ao proceso de descolonización e ao xurdimento pois, de novos estados independentes nun período moi curto de tempo, e tamén pois, a América Latina, onde os Estados Unidos loitaron por manter a súa influencia sobre o que consideraban o seu patio traseiro. Ben, a cronoloxía da última... A cronoloxía da última etapa da Guerra Fría-Brangue En palabras de Hélène Carrère d'Ancas, seis anos decisivos, de 1985 a 1991. No ano 85, eh, Gorbachev, este señor da fotografía, é elixido secretario xeral do Partido Comunista da Unión Soviética e presidente do país. Ante as graves dificultades da economía soviética, propuxo unha serie de reformas orientadas a asegurar un funcionamento máis eficaz do sistema socialista. En primeiro lugar, tratou de limitar a corrupción imperante no aparello burocrático do partido. En segundo lugar, a adopción da Glasnost, unha política de transferencia informativa por parte do Estado e que tamén garantía unha maior liberdade de prensa. En terceiro lugar, un paquete de medidas liberalizadoras no ido económico e político coñecido como perestroika ou reestructuración, que entre outras cousas implicaba decisións como estas a liberalización do comercio exterior, unha reforma do sistema de fixación de prezos, o recoñecemento de certas modalidades de traballo privado, e unha certa marxe para a competitividade ou para a competitividade empresarial e a posibilidade de pechar empresas públicas deficitarias, e o permiso de para a presentación de candidatos independentes, é dicir, pois non vencellados ao Partido Comunista nas eleccións que se celebraron en 1989. Porén, eh, os problemas que estaba a experimentar a Unión Soviética na década de 1980 eran demasiado graves. En primeiro lugar, un estancamento económico e a súa do custo da vida como resultado do enorme desaxuste na estrutura productiva soviética entre o suministro de bens de consumo e a industria militar e armamentística. En segundo lugar, o considerável desgaste bélico experimentado na Guerra de Afganistán, país que a URSS eh, invadira en 1979. Despois, as crecentes disputas internas no seo do Partido Comunista entre conservadores e reformistas. A isto é que sumarlle a aparición de novas canes de expresión de ideas para a sociedade civil que comezou a ver desprestixada a ideoloxía comunista e a por de manifesto o seu descontento latente e tamén o auxe dos nacionalismos en certos territorios e repúblicas da Unión como os Estados Bálticos, Estonia, Letonia e Lituania e o contencioso entre a Armenia e Azerbaiján polo enclave de Nagorno-Karabax ou o separatismo nas rexións de Chechenia, Absagia e Osetia do Sur. Finalmente, a catástrofe nuclear de Chernóbil, acontecido o 26 de abril de 1986, e recentemente popularizada por unha miniserie da HBO, que revelou as deficiencias da de industria enerxética soviética e as graves negligencias das autoridades competentes para xestionar a crise. En materia de política exterior, a Unión Soviética, durante o mandato de Gorbachev, tamén deu pasos decisivos que apuntaban cara a un cambio eh, significativo na dinámica da Guerra Fría. Primeiro, un maior entendemento e eh, distensión co seu rival, os Estados Unidos, feito reflectido, por exemplo, eh, pois nos acordos mutuos como o Tratado INF ou o Tratado sobre Forzas Nucleares de Rango Intermedio, asinado en 1987, eh, cuxo obxectivo era eliminar duas, eh, 2.500 cabezas nucleares intermedias dos arsenais atómicos de cada superpotencia, xunto cunha serie de mecanismos de inspección mutua. Segundo, a renuncia da chamada doutrina da soberanía limitada ou doutrina Brezhnev, polo nome do dirigente soviético que acuñou. As des, esta doutrina servira no seu momento para xustificar a intervención militar eh, soviética en Checoslovaquia, en agosto de 1968 para esmagar as reformas de Alexander Dubček e tamén para xustificar de maneira retroactiva feitos semellantes do pasado, como a intervención en Hungría entre outubro e novembro de 1956. Básicamente, a doutrina Brezhnev establecía que calquera ameaza para o status quo nun país socialista en Europa Central e Oriental representaba unha ameaza para o bloque no seu conxunto, de maneira que calquera outro país socialista adquiría o dereito de intervir pola forza para restablecer a situación. Isto era así porque a dinámica bipolar da Guerra Fría, como xa vimos, supoñía que as elites políticas dos países que estaban dentro da esfera de influencia dunha das grandes potencias, os Estados Unidos e a Unión Soviética, non podían actuar en contra dos intereses desas potencias. E se o facían, estas tomarían represalias para persuadiles de que mudasen a súa actitude, ou simplemente derrocarían o goberno ou invadirían o país. Como os intereses das grandes potencias tiñan que ser respectados polos gobernos integrantes das súas esferas, sempre había algún contido antidemocrático e de imposición externa. Por iso, e até certo punto, as sociedades deses países debían acatar o de bandito sometemento, sometemento perdón, polo menos en cuestións militares e internacionais, Ao tempo que existía unha dependencia permanente da gran potencia por parte das elites políticas do país, en certa medida alienadas da súa propia poboación. O xeitamento desta doutrina da soberanía limitada tivo un impacto moi significativo cando comezaron a proliferar as revoltas no seo das democracias populares, e dicir os estados de Europa do Leste, aliados de Moscova, xa que isto implicaba que a Unión Soviética xa non apoiaría os demais regimes comunistas mediante a forza militar para manterse no poder. Así, na década de 1980, isto propiciou a sucesión de rápidos procesos de cambio. As peticións de adopción de reformas democráticas incrementáronse. Un exemplo disto foi a presión exercida en Polonia polo sindicato independente Solidarność ou Solidaridade e o seu líder Lech Wałęsa, o que podemos ver pois nesta fotografía de abaixo á dereita. Isto levou á apertura de negociacións entre o réxime e a oposición. En Polonia, os chamados acordos da mesa redonda, celebrados entre febreiro e abril de 1989, desembocaron unha convocatoria de eleccións parcialmente libres para xuño dese ano. En Hungría, foron os propios comunistas que en renunciaron a exercer o papel dirigente da sociedade e aboliron a República Popular en outubro, mentre que en Bulgaria viviuse un proceso semellante. En Checoslovaquia, as manifestacións populares, coñecidas como a Revolución do Veludo e Revolución de Terciopelo en castelán, deron pé a sustitución pacífica de elite política dirigente. Na República Democrática Alemán, a fuxida de miles de alemáns orientais a través das fronteiras húngaras cara ao occidente, entre agosto e setembro, xunto coas manifestacións populares nas rúas, provocaron a dimisión do presidente Erich Honecker en outubro e o derrubo do Muro de Berlín en novembro. As dúas alemañas reunificáronse un ano máis tarde. Básicamente, tratouse dun conxunto de transicións pacíficas a gas en Romanía, onde unha insurrección popular derivaría en enfrontamentos armados en a execución do presidente, Nicolae Ceauchescu, en Yugoslavia, unha federación socialista que se desintegraría en varias repúblicas logo dunha serie de guerras marcadas polos odios nacionalistas e étnicos. Ben, como xa se apuntou antes, as dúas Alemanhas reunificaronse en outubro de 1990 ao tempo que no resto das antigas democracias populares se celebraban eleccións democráticas e libres. Pola súa parte, na Unión Soviética afloraban cada vez máis síntomas de descomposición do sistema, xa que os parlamentos nacionais das repúblicas converteronse en voceiros das ansias de reforma ou incluso de independencia e ruptura. Desafío perante o cal Gorbachev tratou de negociar un novo tratado da Unión para conceder maiores cotas de autonomía e atribucións ás repúblicas. Porén, en agosto de 1991, os membros conservadores do Partido Comunista levaron a cabo un golpe de Estado co obxectivo de reverter as reformas, pero fracasaron pola falta de apoio do exército e a reacción popular nas rúas de Moscova, como podemos ver nesa fotografía á dereita. Isto eh, precipitou os acontecimentos. O Partido Comunista Unión Soviética foi proibido e as repúblicas bálticas proclamaron a súa independencia. O 8 de decembro de 1991, os presidentes de Rusia, Boris Yeltsin, Ucraína, Leonid Kravchuk e Belarus, Stanislav Shushkevich, asinaron o Tratado de Belavexa, e nessa reunión que podemos ver pois pues, na fotografía da abaixo dereita, polo cal se acordaba a disolución da URSS e a creación da CEI ou Comunidade de Estados Independentes, organización supranacional na que se integraron, na que se integraron, perdón, todas as repúblicas soviéticas agás os estados bálticos. Este tratado foi ratificado nos acordos de Almata, en Kazakistán, o 21 de decembro E o día 25, Gorbachev dimitiu e a Unión Soviética deixou finalmente de existir Ben, pola súa parte, os Estados Unidos, eh, pasamos así pois, ao terceiro punto da, do vídeo Os Estados Unidos saíron da Guerra Fría como seu gran vencedor e entraba nun período da historia que o analista político Charles Krauthammer denominou o momento unipolar, é dicir, unha época caracterizada pola existencia dunha única superpotencia global, os Estados Unidos, que exercían un papel hexemónico en todos os recunchos do planeta, e sen que houbese outra potencia rival capaz de igualar ou superar as súas cotas de poder e predominio, tanto no ídolo do chamado poder duro, militar, econ e económico, financeiro, como no poder blando, influencia cultural, mediática, social, científica, etc. Noutras palabras, Estados Unidos converteuse no único país do mundo capaz de exercer un liderado incontestado e de facer valer os seus intereses por riba de todos os demais. Vai ser unha época na que se producirán importantes debates sobre o papel que os Estados Unidos deben xogar na nova orde mundial e que camiño pois, deben seguir para configurar esta orde a medida dos seus intereses e valores. Segundo rol, eh, xogado polos Estados Unidos ao longo destas tres últimas décadas que transcorreron pois, desde o final da Guerra Fría, podense distinguir as seguintes etapas, cuxas características iremos vendo a continuación. A Pax Americana, o unilateralismo, o reparto de cargas e o repregamento interior. Ben, a primeira década despois da Guerra Fría, que abrangue as presidencias de George Bush, Pai e Bill Clinton, denominaremos Pax Americana. Como xa se apuntou, tratase eh, pois dun período de xemonía absoluta e contestada dos Estados Unidos en todos os eidos, o militar, o político, o diplomático, o económico, etc. Esta situación tan excepcional provocou pois, un intenso debate académico e tamén no xeo da opinión pública sobre cal debería ser o novo papel xogado por Estados Unidos nas relacións internacionais. Cobrou entón forza a tese da fin da historia enunciada por Francis Fukuyama. Este autor afirmaba que a fin da Guerra Fría representaba o triunfo dun único modelo viável de organización política, a democracia liberal de cuño occidental, xa que as ideoloxías rivais, como o fascismo e o comunismo, viñen de seren derrotadas nunha serie de sanguentos conflitos durante as décadas anteriores. A democracia liberal quedaba entón sen rival, o que para Fukuyama só so significaba unha cousa, a extensión paulatina deste modelo por todo o mundo mediante a ampliación dos fluxos económicos e financeiros e o afondamento na interdependencia, polo que as guerras serían substituídas polo comercio. Isto entronca coa idea de que Estados Unidos debía converterse nunha especie de xendarme mundial, procurando integrar pacíficamente a todos os países do mundo nunha nova orde internacional liberal, baseada nos respectos aos dereitos humanos, ao Estado de Dereito e no libre comercio, e castigando as potencias revisionistas ou que representasen unha ameaza para esta orde a través dos mecanismos previstos polo Dereito Internacional. Porén, Estados Unidos eh, optou por exercer a forza dunha maneira máis ben limitada. Por unha banda, eh, interveu nalgún conflito bélico para apoiar a un país aliado e manter o equilibrio xeopolítico regional. Este foi o caso da chamada Operación Tormenta do Deserto en 1991. En agosto de 1990, Irak invadiu Kuwait co pretexto de que ese territorio lle pertencía por razóns históricas. No fondo da cuestión estaba a represalia do goberno iraquí de Saddam Hussein ante a negativa dos países do Golfo a subir o prezo do petróleo que ele precisaba para reconstruir o seu país, desfeito tras dez anos de eh, dunha custosa e sanguenta guerra contra Irán. O Consello de Seguridade da ONU considerou a invasión como unha ameaza para a seguridade e a paz mundial e autorizou o emprego da forza contra Irak para obrigálo a retirarse. Estados Unidos artellou e liderou unha ampla coalición internacional e tras o fracaso das negociacións en xaneiro de 1991 iniciouse a guerra, que rematou o mes seguinte co rendición de Irak e a retirada de Kuwait. Por outra banda, Estados Unidos levou a cabo unha serie de intervencións cun alcance máis ben limitado por razóns humanitarias. Foron os casos de Somalia 1993, onde se estaba a producir unha longa guerra civil sen final a vista, Bosnia en 1995 para frear pues, un dos conflitos máis duros que marcaban o, bueno, que marcaron a desintegración da antiga Yugoslavia, salpicada por numerosas limpezas étnicas e episodios de xenocidio, e Kosova en 1999 para evitar unha repetición dos acontecementos da Guerra de Bosnia. Durante esta década, as intervencións militares en Oriente Próximo supuxeron un aumento da hostilidade do islamismo radical contra os Estados Unidos, xa que eh, rexeitaban o estacionamento de tropas norteamericanas en Arabia Saudí durante a Operación Tormenta do Deserto e o continuo apoio norteamericano a Israel. Neste proceso, tivo un protagonismo fundamental Osama Bin Laden, un millonario saudí que fundara a Organización Al-Qaeda cara a fines dos anos 80, e logo declarou a guerra aos Estados Unidos baixa forma de atentados terroristas, como veremos máis adiante. A seguinte etapa é a do unilateralismo, coincidente coa presidencia de George Bush fillo. Arrinca cos atentados do 11 de setembro de 2001. Varios avións secuestrados que foron estrelados contra as torres xemelgas de Nova York e o edificio do Pentágono en Washington, símbolos do poderío económico e militar norteamericano mentre que outro avión eh, que tiña como obxectivo destruir o Capitolio non puido realizar esa misión debido á rebelión dos seus pasaxeiros, acción que provocou pois, pues, a súa destrucción en Pensilvania. Estes ataques, que deixaron pois, pues, alrededor de 3.000 víctimas mortais, constituíron un punto de inflexión na política exterior dos Estados Unidos. George Bush declara a Guerra Global contra o Terror, e formula unha nova estrategia de seguridade nacional orientada á captura de Bin Laden, o desmantelamento de Al-Qaeda e o castigo dos países que colaborasen ou protexesen os terroristas. Este foi o caso de Afganistán. Desde 1996, os talibán impuxeron en Afganistán un réxime fundamentalista islámico de extremada rigidez e dureza. No seu territorio toparon refuxo numerosos dirigentes islámicos, entre eles Osama Bin Laden. Despois do 11S, os Estados Unidos buscaron e conseguiron o apoio internacional da ONU e da OTAN e exixiron ao réxime dos talibán a entrega dos sospeitosos. Ante a negativa, decidiron invadir o país apoiándose nos rebeldes afgáns da Alianza do Norte. A invasión produciuse en outubro de 2001 a chamada Operación Liberdade Duradeira e a superioridade militar norteamericana permitiu tomar a capital, Kabul, en pouco máis dun mes, E a guerra eh, rematou co establecemento dun novo réxime político anti-Talibán e pro-occidental, malle que Bin Laden non foi capturado. Sen embargo, as diferenzas étnicas e a resistencia dos guerrilleiros talibáns nas montañas limítrofes con Pakistán fixo que se mantivese a presenza de soldados norteamericanos e da OTAN. Posteriormente, coa excusa do terrorismo internacional, os Estados Unidos adoptaron a política da agresión positiva ou do ataque preventivo, tamén coñecida como doutrina Bush, para impoñer no mundo, de forma unilateral, os seus intereses, que identificaron coa defensa da democracia ameazada polo chamado eixe do mal, formado por Irak, Irán e Corea do Norte, o que se engadirían despois Libia, Siria e Cuba. Seguindo esta doutrina, no 2003, Bush ordenou a invasión de Irak, co obxectivo de derrocar a Saddam Hussein, acusado de posuir armas de destrucción masiva, unha acción que só contou co apoio de Gran Bretaña e España. Desde 1991, Irá que estivera sometido a sancións económicas e ao control dos seus arsenais por parte de inspectores da ONU. Pero en 1998, eses inspectores foron expulsados provocando a sospeita dun posible rearmamento. A superioridade militar da coalición permitiu unha campaña moi rápida, menos de dous meses de guerra, desde a invasión en marzo de 2003, e posteriormente a caída, captura e xuizo e execución de Saddam Hussein no ano 2006. No entanto, a desaparición do seu réxime foi seguida por unha forte inestabilidade interna con loitas entre diferentes faccións, musulmáns sunís, xiíes e a poboación kurda, e ataques de forzas insurxentes e de Al Qaeda contra os soldados dos Estados Unidos e do goberno iraquí. No 2011, gran parte das tropas de combate norteamericanas se retiraron, pero a violencia interna continuou e agravouse a partir do 2014 cunha guerra civil que se entrelazou coa guerra civil en Siria. Ademais, eh, como xa se apuntou, a estrategia dos Estados Unidos tamén contemplaba pois, a promoción dos valores occidentais, a democratización e o libre mercado, como un obxectivo prioritario da súa política exterior, tratando así de transformar o mundo á súa imaxe e semellanza. Todas estas eh, intervencións militares levadas a cabo, levadas a cabo de maneira unilateral e en varias ocasións sen contar co respaldo da ONU, trouxeron graves consecuencias no longo prazo para os Estados Unidos. Primeiro, guerras como as de Afganistán e Irak foron levadas a cabo, ignorando por completo a realidade social e cultural destes países, e sen contar cunha estrategia no longo prazo, o que desembocou en senllos conflitos prolongados Oxen, o día de hoxe e no feito de que estes países se transformasen en estados fracasados en grandes fontes de inestabilidade regional. E segundo, todo isto xerou un notable grau de resentimento caro Estados Unidos na opinión pública mundial, e un deterioro da súa credibilidade e imaxe. A seguinte etapa, a chamada do reparto de cargas, coincide cos dous mandatos de Barack Obama. Baixo a presidencia de Obama e cos efectos da gran recesión económica presentes, os Estados Unidos eh, iniciaron unha nova política exterior. Renunciaron ás intervencións unilaterais polo elevado custo que supuñan a prolongación dos conflitos abertos en Afganistán e Irak. E ademais, a guerra eh, adoptou mm, novas formas nas que as tropas norteamericanas non se enfrontaban a exércitos regulares, senón a guerrillas e grupos terroristas islamistas, con elevada capacidade de resistencia e métodos de combate non convencionais. Neste contexto, os Estados Unidos optaron pola política do reparto da carga ou burden sharing, de modo que as súas actuacións se limiten aos casos estritamente necesarios reducindo a súa presencia militar, substituída por ataques con drones e o emprego pois, de operativos de forzas especiais, e aumentando a, a participación dos seus aliados, gobernos locais, a OTAN ou unha potencia amiga, como por exemplo Francia, cando interviu pois, na África subsahariana. Finalmente, eh, Obama anunciou un xiro adicional da súa política exterior o denominado pois, pivote asiático ou pivot to Asia, é dicir, unha maior implicación dos Estados Unidos en extremo oriente e na área do Pacífico para conter o auxe de China e as súas pretensións hegemónicas sobre a debandita rexión, estreitando así a colaboración con aliados regionais como Xapón, Taiwán, Corea do Sur e incluso Vietnam. Finalmente, eh, coa chegada ao poder de Donald Trump tras as eleccións de novembro de 2016, Estados Unidos entra, desde o punto de vista da súa política exterior, na última fase, a do, repregam, o do repregam, repregamento perdón, interior. Básicamente, Trump decidiu desde o primeiro momento facer súa a tradición isolacionista en relacións internacionais dunha facción do Partido Republicano, que sempre abogara por manterse a marxe dos conflitos bélicos no estranxeiro unha aplicación do que algúns consideran o espírito dos pais fundadores e un retorno aos, aos verdadeiros ideais sobre os que se constituíren os Estados Unidos, e cuxa pedra de toque ou referente fundamental é o discurso de despedida de George Washington logo do seu segundo mandato presidencial. Así, desde a súa campaña electoral, Donald Trump non deixou de proclamar o eslogan de America First ou os Estados Unidos primeiro deixando así er, ou rexitando así, perdón, asumir o custo de manter e garantir a orde internacional en beneficio dos demais. Durante a súa primeira campaña electoral, chegara incluso a cuestionar a vixencia da OTAN e a reivindicar un entendemento coa Rusia de Putin. O certo é que eh, Trump eh, non iniciou novas guerras durante o seu mandato, e, exceptuando algúns ataques tácticos con misiles de cruceiro en Siria, como represalia contra o rexime de Al-Assad polo emprego de armas químicas, Estados Unidos mantivo un perfil máis ben baixo nas relacións internacionais. No 2019, Trump eh, buscou un acordo cos talibans para retirar as tropas norteamericanas de Afganistán coa garantía de que este país non serviría de base para futuros ataques terroristas. Tamén mantivo encontros diplomáticos con Kim Jong-un, o líder de Corea do Norte, como podemos ver pues, na fotografía da baixo dereita. E baixo seus auspicios, Israel e os Emiratos Árabes Unidos asinaron un histórico acordo de paz para normalizar as súas relacións. Ben, neste cuarto apartado do vídeo centrarémonos en falar da evolución durante as dúas, un... as, as últimas décadas eh, das potencias que agora disputan o liderado dos Estados Unidos, isto é, China e Rusia. Na China, eh, tras a morte de Mao en 1976 e as loitas sucesorias polo poder, Deng Xiaoping, que podemos ver pois, pues, nesa foto da, da dereita, converteuse no forte do réxime. O eh, político pragmático iniciou no ano 78 unha serie de reformas económicas liberalizadoras coñecidas nos seus comezos como o programa das catro modernizacións: agricultura, industria, defensa e investigación científico-tecnolóxica, cuas que se pretendía incrementar o desenvolvemento económico e mellorar a produtividade na agricultura e na industria. Xunto coa crítica ao pensamento de Mao ou desmaoización e a apertura ao Occidente, introduciuse eh, unha maior eh, autonomía das empresas e incentivos á produción medios que aceleraron as reformas a partir de 1982. Unha nova Constitución, onde a fórmula da ditadura do proletariado foi substituída por ditadura democrática popular, a abolición das comunas, o abandono da planificación centralizada, a liberalización da producción agrícola, o rexuvenecemento dos cargos públicos e do partido, a apertura da bolsa de valores, reformas dos prezos e salarios ou a autorización dos investimentos estranxeiros. A liberalización económica chinesa trouxo consigo eh, cambios nos hábitos sociais e o maior consumo de produtos, pero no terreo político permanecía o papel dirigente do Partido Comunista Chinés. As peticións de maiores liberdades e democracia eran rexeitadas sistemáticamente, incluso mediante o emprego de forzas militares, como aconteceu en 1989 en Beijing, coas protestas en que desembocarían pois na sanguenta represión coñecida como a matanza da praza de Tiananmen. A República Popular da China segue mantendo as estruturas do comunismo, pero os gobernos que sucederon a Mao tras a fin da Guerra Fría, de Jiang Zemin, 1993 a 2003, e Hu Jintao, entre 2003 e 2013, foron abandonando cada vez máis a planificación económica centralizada e introducindo medidas liberalizadoras, o chamado socialismo de mercado. Sobre estes principios, A China experimentou un forte crecemento económico que transformou nunhas poucas décadas un país atrasado e agrícola nunha potencia industrial. A fortaleza da súa economía descansa sobre tres piares, estes de aquí. A abundancia de recursos materiais e humanos, basicamente o maior exército laboral do mundo, con baixos salarios e longas xornadas de traballo, unha elevada exportación de manufacturas que fixo que a China pues, fose denominada a fábrica global ou a fábrica do mundo, apoiada polo Estado e a potenciación de empresas cada vez máis tecnificadas e internacionalizadas. O seu crecemento continuado fixo que a China se convertese desde 2011 na segunda potencia económica mundial e, ademais, é o primeiro país do mundo consumidor de materias primas e tamén o primeiro receptor de investimentos estranxeiros, o segundo consumidor de petróleo e o terceiro exportador mundial de mercadorías. A China é tamén a terceira potencia que realiza viaxes espaciais e posúe un dos maiores arsenais militares do mundo, en proceso de rápida modernización. Este crecemento económico eh, non é xeral en todo o país e afecta fundamentalmente as rexións de Beixín e Xangai, ademais de Hong Kong, o enclave de por Gran Bretaña en 1997, un dos máis destacados emporios comerciais e financeiros do mundo. Esta situación fai que se manteñan fortes desequilibrios entre as rexións e que unha importante parte da poboación campesinha continue sen gozar dos beneficios do desenvolvemento xeral do país. No 2013 asumiu a presidencia Xi Jinping, quen apostou por seguir afianzando o modelo de comunismo chinés e incrementar o seu desenvolvemento económico como vía para converterse na maior potencia mundial. Para contribuir estes obxectivos puso en marcha o plan estratégico coñecido como a nova ruta da seda, consistente nunha serie de proxectos de infraestructuras financiados pola China, como estradas, liñas ferroviarias, portos, aeroportos, gasoductos, normas e estándares, comercio electrónico, repartidas por Asia Europa, polas que circularían as mercadorías chinesas. No entanto, o ascenso de China tamén eh, comezou a representar unha ameaza de seguridade na súa contorna, especialmente a partir de disputas territoriais polo control de varios eh, arquipélagos estratégicos como as illas Paracel ou Spratly no mar da China Meridional, como podemos ver neste mapa da dereita. China mantén un firme pulso cos seus veciños, como Vietnam, Taiwán ou Filipinas, e ata chegou a construir illotes artificiais que serven como base para o despregue de sistemas de armas orientados á negación de acceso. É dicir, asegurar o seu predominio na zona e a súa capacidade de mantelo pola forza se, se fose preciso. Neste mapa podemos ver pois, as principais eh, vías de comunicación e líneas eh, pois, de investimento, por así dicilo, onde eh, China pois, está a contribuir con numerosos eh, socios regionais ao desenvolvemento pois, de distintas infraestructuras para eh, asegurarse pois eh, por múltiples medios e vías o suministro pois, de materias primas e fontes de enerxía estratégicas para o seu crecemento económico e tamén para o sostemento da industria eh, militar. Como podemos observar, estas eh, estas infraestruturas teñen un alcance pois basicamente intercontinental e eh, tanto por vía terrestre como marítima. Destaca moitísimo eh, pues, para resumirlo pues, de maneira moi breve, a colaboración eh, con Rusia e cosas repúblicas soviéticas de Asia Central para atender pues, novas vías de ferrocarrís por toda esta región, o control pues, dos estreitos estratégicos como o de Suez, eh, pues, a zona pues, do, cor eh, do Corno de África, o Estreito de Ormuz de feito pues, nesta zona, no, en Djibouti, China pois pues, eh, estableceu pois pues, unha, unha base naval, unha base militar que tamén pois pues, lle serve de pois pues, por así dicilo de punto de penetración estratégica cara ao interior do continente africano, e sobre todo por toda esta zona do corno de África e eh, do litoral leste, e tamén eh, pois pues, cabe o compra destacar pois pues, a construción, o investimento en infraestructuras portuarias e a construción de gase, gaseoductos a través de esta zona do Myanmar, a antigua a antiga Birmania, basicamente para eh, para que sexa pois pues, unha alternativa para o suministro de certos recursos naturais, unha alternativa pois pues, ao estreito de Malaca controlado pois pues, por países como Indonesia, Malasia ou Singapura. Xa que pois pues, a circunnavegación das illas indonesias por aquí pois pues, non resulta moi propicia polas correntes marítimas eh, adversas. Básicamente, iso é, pois, a grandes rasgos, eh todas a, o o que máis podemos destacar pois dese novo plan, a nova ruta da seda, pois de de investimentos e de, de de potenciamento pois das infraestructuras por parte de China e a súa por, as, por así dicilo vocación eh xeoestratéxica prácticamente global. Ben, eh, pola súa parte, eh, durante a década de 1990 e as presidencias de Boris Yeltsin, Rusia, eh, pasamos agora a falar pois, desta outra potencia, eh, pois que era a ex-república soviética máis extensa, rica, poboada e poderosa, quedou sumida nunha grave crise. Rusia padeceu pois, unha fonda crise económica ao tempo que se desmantelaba a economía comunista e se adoptaba sen control a economía capitalista de mercado. Como consecuencia, o produto interior bruto, PIB, diminuiu, a poboación empobreceuse, houbo un alto nivel de desemprego e un gran descontrol na seguridade da que era unha das grandes potencias nucleares do mundo. Aproveitando as dificultades do Estado ruso, a República de Chechenia proclamou a súa independencia en 1991, logrando derrotar as tropas rusas enviadas para sometela a nunha primeira guerra de Chechenia, que eh, tivo lugar entre 1994 e 96. A imaxe de Rusia quedou entón, <coughs> perdón, moi debilitada de cara pues, tanto a súa propia sociedade como de cara a comunidade internacional. Sen embargo, desde 1999, Ben como presidente da República ou como xefe de goberno, o poder en Rusia foi exercido por Vladimir Putin. Con el produciuse un cambio de rumbo orientado fundamentalmente á recuperación do estatus de gran potencia para a Rusia. Putin impuxo un maior control estatal sobre a economía coa idea de loitar contra a corrupción e a ineficiencia burocrática, o que tamén redundou na adopción de políticas autoritarias e o afianzamento e eh, con vocación de perpetuarse pois pues, do seu poder persoal e do seu eh, círculo interno, os coñecidos como xiloviki ou homes de ferro. A estabilidade eh, permitiu a reactivación económica baseada na explotación das enormes eh, cantidades de materias primas existentes, en especial o gas natural, aproveitando un aumento xeral dos seus prezos nos mercados internacionais durante eh, pois pues a primeira década deste século. Ao mesmo tempo, eh, reforzou e mellorou o exército, o que lle permitiu eh, recuperar a influencia rusa e eh, moitas capacidades militares primeiro nas súas fronteiras, co somentamento de Chechenia nunha segunda guerra, e despois no panorama internacional. Finalmente, a recuperación do estatus de gran potencia pasa de maneira necesaria por restaurar a hexemonía no espazo possoviético, o que Rusia considera a súa esfera de influencia legítima e que chegou a denominar o seu estranxeiro próximo. No 2008 xa apoiara aos separatistas prorrusos de Absagia e Osetia do Sur nunha breve guerra contra a e desde entón un instrumento para exercer presión nos países da súa contorna é a chamada Doutrina Karaganov, é dicir, a idea de que as minorías rusas que viven en estados veciños deben ser empregadas como un vector de influencia económica e cultural e unha vía de transmisión dos intereses rusos e que a protección das mesmas e dos seus dereitos pode chegar a ser utilizado como un pretexto para unha intervención militar, como leva acontecendo de maneira encuberta en Ucraina desde o ano 2014. Ben, eh nestes dous mapas vos pois, vemos unha comparación entre, bueno, pois a as fronteiras eh durante, en Europa durante a Guerra Fría, eh coa configuración desas dúas grandes alianzas militares rivais, a OTAN e o Pacto de Varsovia, que xa vimos pois no mapa de de Europa de 1945. E no mapa da dereita pois vemos como está a situación actual, como pois esa, eh esa esa desintegración da URSS, pois da UP a aparición pues, de novos países, de novos estados independentes, esas repúblicas soviéticas, que eh, non tardaron moito en eh, bueno, pues, romper totalmente co seu pasado comunista durante a Guerra Fría e pues, eh, realizar pues, distintas transicións políticas que era un modelo pues, de democracia liberal occidental e incluso pois pues, intentar integrarse pues, nas súas estruturas, nas estruturas occidentais pois pues, de cooperación económica na Unión Europea e militar a Eh, basicamente, eh, pois, no discurso actual, eh, no seu enfrontamento pues, pois, con Occidente, como é dicir, pois, Estados Unidos e os seus aliados en Europa eh, Occidental e, e Central, Pois Rusia, basicamente, considera que esta situación, esta, este retroceso das súas fronteiras, esta perda de profundidade estratégica e de, dunha liña de defensa avanzada que representaban pois os seus países satélites durante a Guerra Fría, supón, pois, basicamente, a creación pois, dun dilema de seguridade clásico. Eh, Rusia, independentemente de que se trate pois, da Rusia actual de Putin, eh, da Unión Soviética Comunista ou do antigo Imperio dos Zares, sempre estivo suxeita a unha serie de imperativos eh, e unha gran vulnerabilidade pois, derivada da, da peculiar configuración pois, do marco xeográfico que este país pois, ocupou longos dos séculos de aí que eh, contar pois pues, coa suficiente profundidade territorial como escudo defensivo fronte á invasións ou fronte a ameazas sempre sexa pois ou sempre fose unha necesidade permanente e inalterable na súa política exterior, e, como digo, independentemente de que falemos pois pues, da época dos zares, da época soviética ou eh pois pues, da época de Putin na actualidade. Por lo tanto, ese gran avance, como digo, pues, da da integración eh, regional por parte da Unión Europea e da OTAN cara ao leste, é percibida por Rusia como unha ameaza directa a súa seguridade, xa que eh, pois, pues, se considera como unha fortaleza baixo asedio que está a ser rodeada cada vez máis por países pois, pues, integrados en estruturas económicas e militares que son eh, hostis ou inimigas. E de aí, pois pues, a gran importancia que ten pois pues, o mantemento eh na súa esfera de de Belarús, onde este ano pois pues, estiveron a producir importantes eh protestas contra o seu presidente, Alexander Lukashenko, e tamén pois pues, o sostemento eh, ou o, in, o intento de que a guerra en Ucraína pois pues, sexa o suficientemente prolongada, como para que este país pues, non se admitido ou non cumpra os requisitos para ser admitido en estruturas como a OTAN e a Unión Europea e que, polo menos, pues, se manteña eh, neutral en política exterior. De maneira que estas, este avance pois pues, de a OTAN e da Unión Europea cara ao leste non presione cada vez máis a Rusia. De feito, a guerra con Xeorxia no ano 2008 pues, estivo eh, motivada, entre outras cousas, por unha eh, polas declaracións en abril dese de mesmo ano dun cumio da OTAN celebrado en Bucarest, a capital de, de Romanía, polo cal pois se eh, aceptaba a Ucraína e a Xeorxia como futuros membros potenciais para ingresar en a OTAN. Iso, pois, pues, entre outras cousas, serviu, eh, bueno, ou encendeu todas as alarmas pois, pues, no Ministerio de Exteriores eh, de Rusia e eh, pois, pues, no seus, eh, no, no seus estrate, na mente dos seus estrategas neste mapa podemos ver pois, pues, a antiga Rusia xunto coas, suas, xunto coas antigas repúblicas soviéticas e a porcentaxe de poboación étnicamente rusa que conforma pois, pues, bueno, a, a sociedade de cada un destes países. E aquí pois, pues, podemos ver de maneira moito máis ilustrativa pois, pues, a importancia de eh, de instrumentalizar por pues, esas minorías rusas que viven no no próximo como un mecanismo de presión contra os gobernos deses países e como unha correa de transmisión pois pues, dos intereses rusos. Destacan moitísimo a poboación eh rusa pois pues, nas tres repúblicas bálticas, especialmente en Estonia, en Letonia e tamén pues, en Ucraína, aparte parte pues, de Kazakistán en Asia Central. Neste outro mapa podemos centrarnos un poquinho máis pois no, no caso de Ucraína, que é pois, o que Samuel Huntington, o que, que formulara pois, a tese da, do choque de civilizacións nos anos 90, denominaba pois, un estado extendido, é dicir, pois, aquel dentro de cuxas fronteiras existen pois, importantes eh, divisións ou, ou cismas pois, de tipo cultural que poden supoñar pois, unha fonte de conflitos e eh, de inestabilidade xeopolítica no longo prazo. En este caso, pues, podemos observarlo moi ben, sobre todo pois pues, a raíz eh, bueno, dos resultados electorais de 2010 neste mapa da esquerda que levaron pois pues, a presidencia de Ucraína a Víctor Yanukovych, eh líder do Partido das Rexións, e que sobre todo pues, bueno, contaba a súa principal base electoral ou base de apoios no leste e eh, no centro sur do país. Básicamente, pois pues, se o comparamos co mapa da dereita, os territorios onde a poboación étnicamente rusa eh, e rusófona pois é eh, maioritaria. De feito, as protestas eh, chamadas do do Euromaidán entre 2000 fines de 2013 e principios de 2014 que escalaron en violencia ate, bueno, a expulsión de Victor Yanukovych do poder a finais de febreiro de 2014, pois pues precipitou a invasión rusa de Crimea e despois pois pues a, bueno, a anexión deste territorio na Federación Rusa e despois o apoio militar encuberto e sempre negado ás milicias separatistas que xurdiron por nas rexións de Donetsk e de Lugansk aquí no, no leste do país e como, como digo, pois pues, un, o conflito beli, un conflito bélico que permanece aberto en Europa e na miña opinión, debido pois pues, a evolución eh, pois, pues, que tivo no tempo eh, pois, pues, que vai camiño de converterse pois, pues, nun eh, conflito conxelado e eh, sen ningún tipo de, de solución a vista pois, pues, no curto prazo. Ben, Pasamos a comentar entón o desenvolvemento do mundo árabe e islámico nas últimas décadas. Os países islámicos eh, constituen un grupo de características propias que veñen terminadas fundamentalmente polo feito de que o seu de que a maioría dos seus habitantes practican a relixión do Islám. O mundo islámico, que non debe confundirse co mundo árabe, un concepto étnico ou racial, Agrupa na actualidade uns 1.500 millóns de habitantes repartidos por todos os continentes, aínda que existe unha zona xeográfica de gran concentración alrededor do seu núcleo originario, a península de Arabia e tamén pois, o Gran Oriente Medio e Norte de África. A pesar das súas diferenzas étnicas ou económicas, os países nos que a poboación é maioritariamente musulmán presentan unha serie de elementos e eh, problemas comuns relacionados directamente co feito de que o islame é, ademais dunha religión, unha cultura na que os ámbitos do espiritual, do temporal e do político tenden a unirse. Deste modo, nos países islámicos existen problemas semellantes á hora de determinar a función que debe desempeñar na vida pública a xaría ou lei musulmán. No entanto, os elementos comuns non ocultan a existencia de grandes diverxencias e fortes rivalidades entre eles. Como dicíamos, no mundo musulmán a religión, o islam, que significa sumisión á vontade de Alá, o seu Deus, invade todos os terreos da vida pública e privada. O seu libro sagrado, o Corán, recolle multitud de preceptos e normas que orientan e regulan a vida da comunidade musulmán, non só nos aspectos estritamente religiosos e de culto, senón tamén no resto das actividades cotías, normas sociais, penas judiciais ou funcións públicas. Con todo, nos países de maioría eh, musulmá existen diferentes escolas xurídicas e distintas actitudes para definir a relación si grexa estado, ainda que son maioritarias as actitudes que someten, en maior ou menor grau, a vida política e a vida pública perdón, e o sistema político á tradición relixiosa, incluída a cuestión dos dereitos humanos. Esta posición choca en moitas ocasións cos criterios dos sistemas democráticos occidentais. Malia que a religión é o elemento identificador e de cohesión no mundo musulmán, existen diversas eh, tendencias e escolas interpretativas da doutrina de Maova, principalmente dúas. En ambas eh, tendencias existen partidarios dun cumprimento máis ríxido dos preceptos coránicos e da imposición dun estado islámico. Estas dúas tendencias son, en primeiro lugar, a suní. Os sunís eh, son a facción máis numerosa e seguen os preceptos recollidos no Corán e na Sunna así como as interpretacións feitas polo xuris consultos ou muftís nos comezos eh, pois, da historia do Islam. Diferencian as autoridades religiosas das políticas, malia que as políticas deben estar sometidas ao cumprimento das normas islámicas e as religiosas teñen por misión fundamental manter a paz e a xustiza dentro da comunidade. Pola súa parte, eh, os xíes consideranse seguidores de Ali ou un xenro de Mahoma casado con Fátima, e os e os depositarios da de auténtica fe. Os seus guías espirituais, os chamados ayatolás, representan o poder supremo ao que deben estar sometidos todos os demais. Ben, neste mapa eh podemos ver pois pues, a distribución da pobación eh, musulmán pois pues, en distintos países do mundo, con especial énfase pois pues, na rexión onde pois pues, máis se concentran. En verde podemos ver eh pois pues, os musulmáns eh, suníes, en vermello os xíes, que son pois, pues, unha minoría, e en azul, que basicamente só so afecta a, a Oman, este país pois, pues, da península arábiga, a eh, escola dos Ibadíes, que é pois, pues, unha eh, rama confesional eh, un pouco distinta e eh, sen Ben, desde o período de entreguerras, eh, pois pues, foron aparecendo grupos e asociacións que negaban a posibilidade de separar no Islam o religioso do político. Contrarios á secularización e á occidentalización da sociedade, e tamén pois, a perda da tradición culturais e religiosas, estes grupos, cualificados de islamistas, integristas ou fundamentalistas, defendían a supremacía da xaría e a interpretación literal do Corán e da Sunna como factores configuradores da sociedade e da política, e non duvidaron en combater os poderes establecidos, se consideraban que estes non aplicaban as normas da xería. Desde fines dos anos 70, converteronse nunha forza en auxe, movilizadora das masas, difundindo o mensaxe de que todo bom musulmán debe facer un esforzo supremo en defensa fronte aos seus inimigos, empregando a violencia ou a guerra, chamada xihad ou guerra santa, se fose necesaria. Existen dous exemplos moi ilustrativos a Xi'i, corréxime eh, co réxime dos Ayatolás, instalado en Irán desde 1979, e a Sunita, co réxime dos talibáns, que controlaron Afganistán entre 1996 e 2001, impoñendo a Xaría como norma de vida. Moito máis eh, radical e fundamentalista é o islamismo sunita, especialmente no relativo ao sometemento das mulleres e na prohibición dos costumes occidentais. Ben, no mundo musulmán, as accións eh, violentas foron un recurso frecuentemente empregado polos grupos políticos para alcanzar os seus obxectivos. Durante as décadas dos anos 70 e 80, producíronse numerosos atentados terroristas contra os intereses israelís e occidentais, como os secuestros de avións ou ataques a embaixadas, como unha forma de protesta do mundo musulmán contra a opresión que Israel e os seus aliados exercían sobre os palestinos. Pero a partir de década de 1990 produciuse un cambio cualitativo no tipo de alcance das accións terroristas debido ás actuacións dunha das correntes máis fundamentalistas do islam. O salafismo suní e o salaf eran os estudosos do islam na época de Mahoma e dentro desta corrente, ademais, xordeu pues, unha variante violenta e agresiva. O chamado salafismo xihadista, que defende a sustitución dos gobernos musulmáns existentes considerados impíos por outros nos que impede a xaría. Ademais, exixe a condena ou o castigo dos musulmáns que non siguen as normas do Islam ou que sosteñan gobernos considerados impuros. Para alcanzar estes obxectivos recorren a xihad ou guerra santa. Inicialmente, eh, os grupos eh, xihadistas tiveron un carácter minoritario e limitaban as súas accións a loitar contra os seus gobernos pero o desenvolvemento da Primeira Guerra de Afganistán fixo que os musulmáns de diferentes países combatesen xuntos derrotando o goberno comunista apoiado pola Unión Soviética e logrando a posterior imposición do réxime dos talibá. De aí xurdiu a fundación de Al-Qaeda en 1988, organización internacional formada por islamistas radicais dirixida polo árabe sunnita Osama Bin Laden, que aglutinou a numerosos xihadistas espallados por distintos países. En 1991, tras a guerra de Kuwait e o estacionamento de tropas norteamericanas en Arabia Saudí, Bin Laden radicalizou a súa posición contra os occidentais e en 1998, con outros dirigentes xihadistas, crearon a, fronte islámica mundial contra xudeus e cruzados, na que anunciaron o desenvolvemento dunha xihad global contra os gobernos musulmáns impíos, os Estados Unidos, os países de Occidente e Israel, considerados os principais responsables da decadencia do Islam. Como represalia, serían atacados en calquera parte do mundo, empregando calquera medio, incluindo os atentados suicidas. Inspirados nestes principios, os ataques xihadistas multiplicáronse, cometidos por membros de eh, redes interconectadas que empreguen internet e algúnas mesquitas como medio de comunicación, propaganda e adestramento. A súa capacidade organizativa e de facer dano amosouse nos atentados realizados contra as embaixadas de Estados Unidos en Kenia e Tanzania en 1998, o destrutor USS Cole en Yemen no ano 2000, os que tiveron como obxectivo os centros de poder económico e militar dos Estados Unidos, as torres xemelgas de Nova York, xa atacadas previamente en 1993, e o Pentágono de Washington, 11 de setembro de 2001, e que marcaron un punto de inflexión en todo o mundo. Desde entón, os atentados terroristas xihadistas son constantes e teñen lugar nos máis diversos lugares e países. Espazos de ocio en Bali, 2002, casas de occidentais en Arabia Saudí e en Casablanca, Marrocos, 2003, os trens da estación da de Tocha en Madrid, 2004, o metro de Londres, 2005, Bombay, 2008, Kampala, 2010, Nairobi, 2013... París 2015, Bruxelas, Niza, Kabul e Berlín en 2016, Istambul, Estocolmo, Londres e Barcelona en 2017. Ata 2018 registraronse máis de 1.500 ataques en 37 países con máis de 10.000 vítimas mortais. Ben, no relativo ás guerras e conflitos, a zona nuclear do mundo árabe, Oriente Medio, desde a integración do Imperio Otomán, despois da Primeira Guerra Mundial, padeceu numerosos conflitos que se suceden no tempo e se relacionan entre sí. Os motivos son diversos, pero están relacionados co control das grandes reservas de petróleo existentes na zona, a presenza do Estado de Israel desde 1948, rexeitada por todo o mundo árabe, e os enfrontamentos entre as diversas comunidades étnicas e religiosas aos que se suman os intereses das potencias internacionais. Ben, xa falamos eh, das guerras do Golfo e eh, Afganistán. Agora, eh, compre referirnos aos últimos desenvolvementos eh, da cuestión palestina e o conflito con Israel, marcados polos acordos de paz asinados a comezos dos anos 90 que prevían a progresiva retirada de tropas israelís dos territorios de Gaza e Cisjordania, así como o establecemento dunha autoría de Palestina sobre esas zonas. Pero o problema dos asentamentos xudeus e o estatus da cidade de Xerusalén fixo que se avanzase moi lentamente. Ademais, o proceso de paz conta coa posición outros grupos radicais, tanto palestinos como xudeus. Neste contexto de dificultades e enfrontamento permanente, a visita do dirixente israelí Ariel Sharon no ano 2000 a esplanada da mesquita Al-Aqsa de Xerusalén, lugar sagrado dos musulmáns, causou unha grande oposición popular e un novo levantamento ou intifada da poboación palestina. Desde entón, unha continua espiral de violencia azouta a zona. As organizacións islamistas radicais, entre as que destaca Hamas, realizan numerosos atentados eh, suicidas contra a poboación xudía, contra os que reacciona a Israel coas asinatos selectivo dos xefes e líderes radicais, e coa ocupación e destrucción de numerosas zonas habitadas por palestinos. Ademais, desde 2002, Israel está eh, a levar a cabo a construción dun sistema de muros e vallas que terá, cando se ramate unha longitude superior aos 700 km cos que pretende separar en Cisjordania as zonas ocupadas polos xudeus das palestinas. Nalgúnas zonas segue a liña do armisticio de 1949 pero noutras penetra no interior de Cisjordania para incluir as modernas colonias dos xudeus. A súa construcción foi xustificada por Israel por motivos de seguridade para facer fronte aos ataques palestinos pero é vista como un intento de Israel de apropiarse das de zonas de Cisjordania ocupadas por xudeus. En 2005, de forma unilateral, Israel decidiu desmantelar todas as colonias dos xudeus na franxa de Gaza e retirar o seu exército, ainda que se reservou o dereito de intervir militarmente na zona, cousa que fixo no tránsito do 2008-2009 respondendo ao ataque de foguetes caseiros e palestinos. Algo semellante aconteceu no sur do Líbano co cunha breve guerra en 2006, xa que é un territorio que serve de base de operacións para a milicia xí Hezbollah para emprender ataques transfronteirizos. Ben, entre fines de 2010 e durante o ano eh, 2011 xurdiron no mundo árabe pois, pues, unha serie de protestas eh, populares coñecidas no seu conxunto como Primavera Árabe. Ainda que adoptaron formas diferentes, en xeral estiveron dirixidas contra gobernos autoritarios e ditatoriais aos que se esculpaba culpaba da mala situación na que vivía a maioría da poboación, así como de beneficiarse da corrupción do sistema e de manter os privilexios dunha casta oligárquica. A maioría destas protestas exixiron democracia e liberdade e foron protagonizadas fundamentalmente pola xeración de 20 a 35 anos, desencantada ecosistema e marxinada tanto social como económicamente. O proceso tivo seu inicio o 11 de decembro de 2010 coa inmolación ao bonzo dun mozo de 26 anos, Mohamed Bouassisi, nacia de Tunesina de Sidi Bouzid, feito que provocou numerosas manifestacións en todo o país e que acabaron por derrocar o goberno de Túnez controlado polo ditador Ben Ali. O triunfo da revolución tunesina foi o detonante do xurdimento de numerosas protestas noutros países árabes. En Egipto, a revolución derrocou a Hosni Mubarak, que gobernara o país durante 30 anos, do ano 81 ao 2011. Con Manferria, eh, presidindo un goberno altamente corrupto que privou ao povo egipcio das liberdades básicas, pero os gobernos que aí sucederon non conseguiron establecer un sistema plenamente democrático, xa que en 2003 o general Al-Sisi deu un golpe de estado para reverter os resultados electorais que lle daban a vitoria aos irmáns musulmáns. En Libia, a forte represión provocou unha guerra civil que rematou con unha intervención militar da OTAN a favor dos rebeldes e coa morte de Muammar el Gaddafi en 2011 pero no país seguen enfrontándose entre sí os grupos armados que o derrocaron e o plan de paz diseñado pola ONU non foi cumprido, de modo que continúa a inestabilidade. En Siria, as protestas populares de 2011 derivaron unha guerra civil entre as forzas do goberno do presidente Bashar al-Assad, apoiados por Rusia e Irán, e diversos grupos armados da oposición que contan co apoio de Turquía e Arabia Saudita. A división das forzas opositoras favoreceu o desenvolvemento das milicias islamistas. Entre les destacou, desde 2014, o grupo autoproclamado Estado Islámico de Irak e Siria, ISIS ou Daesh que se fixo o control dun extenso territorio en Siria e Irak, onde estableceu un pseudoestado cun réxime baseado na imposición extremista da xaría e na execución de todos os opositores. Ademais, proclamaron o califato universal na cidade de Irakide de Mosul, pedindo a lealdade aos musulmáns para recuperar todos os territorios do mundo nos que o islám foi a religión predominante en algún momento, incluída a península Ibérica. En marzo de 2019, o califato de Isis foi derrotado polas milicias kurdas co apoio norteamericano e a guerra foi se decantando a favor de Bashar al-Assad. En Yemen, aconteceu un cambio de goberno logo das protestas de 2011, pero non tardaron en derivar noutra guerra civil de análoga natureza a Siria. Ademais de converterse nun estado fracasado, Yemen tamén é obxecto das disputas xeopolíticas das potencias regionais, nomeadamente Irán e Arabia Saudí. Noutros eh, países como Marrocos, Xordania ou Omán, as protestas foron desactivadas relativamente rápido grazas á introdución de certas reformas. En Bahrein, pola súa parte, as revoltas foron esmagadas coa xuda militar de países veciños. Finalmente, en 2019, deuse un certo rebrote das protestas que caracterizaran as primaveras árabes en Alxeria e eh, Sudán, onde os manifestantes pos pues, conseguiron a dimisión de cada un seus presidentes. Abdelaziz Bouteflika e Omar al-Bashir, respectivamente. Pero os principais dirixentes da cúpula militar e do aparello de seguridade destes países manobraron con rapidez para evitar un descontrol do proceso e aseguraren así as rendas do poder. Unha aplicación de manual do que dicía unha das personaxes de O Gato Pardo, a célebre novela de, de Lampedusa. Que todo mude para que todo siga igual. Ben, eh finalmente eh pues podemos ver eh logo pues de, de falar das primaveras árabes, pues neste mapa, os distintos pois pues, territorios afectados eh por esta vaga de protestas e ao mesmo tempo pues, os resultados en cada un dos casos. Como podemos ver, pois pues, o caso de de Túnez pois pues, foi o único no que as protestas pues, derivaron nunha transición á democracia eh, e a súa vez pois pues, nun réxime político relativamente estable en lo que bueno se pues, eh, constataron importantes eh, progresos reales desde 2011. mientras que pues no, no extremo opuesto nos atopamos con eh, a creación o, o sí a creación básicamente de completos estados fracasados sumidos pues, en longas eh, complexas y sangrientas guerras civiles como eh, Libia Siria Irak y e Yemen Ademais, pois pues, bueno, de outros países da súa contorna, como Xordania, Líbano ou Egipto, pois pues, afectados eh pois pues, de maneira moi importante pola violencia terrorista que foi pois pues, en unha continua escalada ou nun continuo aumento desde eh bueno, o, o comezo pois pues, destas guerras civis. Ben, eh finalmente, no relativo mundo árabe islámico, temos que mencionar a situación de seguridade nunha rexión que ten importantes implicacións estratégicas para España e Europa, os países do Magreb e do Sahel. E, básicamente, o que, analista, o que o analista de Seguridade e Defensa, Jesús Pérez Triana, denominara o flanco sur profundo. Nesta rexión, pois, eh, proliferan estados fracasados ou moi febles que apenas dispoñen de medios e capacidades para exercer as funcións básicas de todo o estado e controlar o seu territorio. Isto se debe en parte a unha situación de pobreza e subdesenvolvemento crónicos e a inestabilidade dos países veciños, que se transmite e contaxa rapidamente a través eh, dos, das fronteiras como un efecto bola de neve. Loitar contra esta situación requeriu pois, pues, a intervención militar de varios países europeos, eh, destacando pois, pues, a operación Serval levada a cabo por Francia en Mali en 2013, pois, pues, nesta zona, e, e tamén pois, o apoio ou a colaboración de varios estados cos países máis vulneráveis e fráxiles da rexión, como eh, Níxer, o Chad, a República Centroafricana, eh, pois, Burkina Faso ou Nixeria. Ben, en Europa, eh, os cambios que se produciron tra a caída do Muro de Berlín e das democracias populares modificaron as relacións internacionais e favoreceron o proceso de ampliación da Europa eh, comunitaria. Ademais dun eh, período de paz e prosperidade económica, grazas á drástica reducción dos gastos militares, unha vez desaparecida a ameaza do Pacto de Varsovia. En eh, 1992, os 12 estados membros da Comunidade Europea asinaron o Tratado da Unión Europea, coñecido como Tratado de Maastricht, polo que a CE se convertía na Unión Europea a partir de xaneiro de 1993 resultado da revisión da legislación comunitaria anterior, no tratado afondábase na libre circulación de persoas, mercadorías, servizos e capitais, ao tempo que se busca unha maior interdependencia e coordinación económica, como criterios de converxencia con respecto ao déficit, inflación, tipos de xuro e tipos de cambio das moedas. Para facilitar os intercambios, creouse unha moeda única, o euro, que sustituíu en 2002 as distintas moedas nacionais dos Estados membros agase en Gran Bretaña, Suecia e Dinamarca. Paralelamente, a Unión Económica, o tratado establecía o marco para avanzar na unión política e social mediante unha maior colaboración e coordinación da política exterior e de defensa dos Estados membros, o aumento das atribucións do Parlamento Europeo e a creación de fondos de cohesión destinados ás áreas menos favorecidas da Unión. Até 2013, coa incorporación de Croacia, foronse realizando sucesivas ampliacións, A máis numerosa delas en 2004, con 10 novos estados, e chegando así até os 28 membros. A ampliación a 28 eh, complicou eh, o funcionamento tradicional da Unión, eh, de modo que se introduciron reformas nas institucións para xilizar a toma de decisións e dar maior protagonismo á poboación e aos seus representantes no Parlamento Europeo. Pero os sucesivos tratados, Ámsterdam de 1997, Niza do ano 2000, unha fracasada Constitución Europea de 2003 e Lisboa non, no 2007, non lograron acordos unánimes e, eh, bueno, pues, eh, colleitaron pues, un fracaso parcial, mantendo complicado o funcionamento da Unión Europea. Ademais, en 2007 foi aprobada a Carta dos Dereitos Fundamentais da Unión Europea que contén o catálogo dos dereitos que, todas as ci... que todos os cidadáns eh, da Unión poden gozar, sendo de obrigado cumprimento para os Estados membros. Na actualidade, eh, a Unión afronta serios desafíos e problemas de cara ao futuro. Os problemas económicos, xerados pola gran recesión iniciada en 2008, a crise migratoria de 2015, coa chegada de enxentes masas de migrantes procedentes do Oriente Próximo a África, agravaron as tensións internas da Unión. En 2016, Gran Bretaña celebrou un referendo sobre a súa permanencia na Unión Europea, sendo gañadora eh, a opción favorable a saída, conocida como Brexit, De modo que o goberno británico abandonou xa finalmente a Unión e iso obrigou a modificar a composición das institucións comunitarias. Por outra banda, eh, xa explicamos que o proceso de desaparición dos réximes comunistas en Europa do Leste foi relativamente rápido e pacífico na maioría dos casos. Ademais do cambio eh, do sistema político e económico, nalgúns países producíronse transformacións que por acordo entre as partes provocaron a fragmentación do Estado e o nacemento de novos países, como sucedeu pois, a Unión Soviética e Checoslovaquia. Pero eh, non foi así no caso Yugoslavo, onde os cambios foron violentos e deron orixe a diversas guerras na área dos Balcáns. En Yugoslavia, o proceso de transformación política está íntimamente unido ao crecente auxe dos sentimentos nacionalistas. Tras a morte do mariscal Josip Broz Tito en 1980, estableceuse un réxime colexado de goberno rotatorio entre os representantes das seis repúblicas federadas, Eslovenia, Croacia, Bosnia Herzegovina, Serbia, Montenegro e Macedonia, e das dúas rexións autónomas, Boivodina e Kosova, ambas as dúas integradas en Serbia, cun intento de evitar as tensións nacionalistas. O inicio da desintegración de Yugoslavia está no problema de Kosova, un territorio eh, histórico serbio, pero habitado mellormente por albaneses. As súas pretensións nos anos 80 de alcanzar unha maior autonomía irritaron o nacionalismo serbio, acentuado tras ser nomeado en 1986 Sloboda Milosevic, presidente da Liga dos Comunistas de Serbia. A escalada do nacionalismo serbio repercutiu nas outras comunidades, que viron con temor a creación dunha gran Serbia, e as diferenzas entre as comunidades agravaronse na década de 1990. En 1991, Eslovenia, Croacia e Macedonia proclamaron a súa independencia, pero os serbios que vivían en Croacia, nas rexións de Krajina e Eslavonia, declararon a súa secesión e o seu desexo de integrarense en Serbia. En 1992, Bosnia-Herzegovina, onde viven mesturados serbios, croatas e bosnios musulmáns, tamén proclamou a súa independencia mentres que Serbia e Montenegro fundaron a Federación de Iugoslavia. Todos estes procesos deron lugar a varias, pues, guerras balcánicas. En 1991, a guerra iniciouse en Croacia entre serbios e croatas e despois estendeuse a Bosnia, onde se enfrontaron pois pues, os serbios, os croatas e os bosnios musulmáns. Esta guerra rematou en 1995 cos acordos de Dayton e que estableceron pois, unha, común unha confederación formada pola Federación Corata Musulmá e a República Serbia de Bosnia ou República Srebska. A pesar destes acordos, persisten as rivalidades únicamente apagada pola presenza de tropas da OTAN. En 1998, a guerra rebrotou en Kosova, provincia serbia que reclamaba xa a súa independencia. A superioridade militar dos serbios permitiulle realizar eh, terribles operacións de limpeza étnica que ocasionaron miles de refugiados. Ante a magnitude da catástrofe en 1999, as eh, forzas da Otan atacaron e someteron a Serbia e estableceron unha administración provisional. En 2008 Kosova proclamou a súa independencia que non foi aceptada por Serbia. Pero eh, e finalmente, eh, no ano 2001, O problema pois surdiu en Macedonia, onde existe pois unha importante maioría de albaneses que se consideran marxinados política e culturalmente. Nas zonas montañosas limítrofes con Kosova, actuaron grupos guerrilleiros que desenvolveron eh, diversos ataques. A presión internacional e o desexo de evitar a guerra eh, conduciron a acordos que recoñecían dereitos á minoría albanesa pois en materia lingüística e eh, de autonomía eh, para o para a xestión pois, dos seus intereses e algúns asuntos de goberno. En 2003, eh, Yugoslavia cambiou o nome polo de Federación de Serbia-Montenegro, e, eh, tras a celebración dun referéndum, Montenegro de proclamou a súa independencia en 2006. No caso de Serbia, os gobernos democráticos debatense entre as reformas e integrarse en Europa e o desexo de conservar Kosova. En 2019, Grecia e Macedonia chegaron ao acordo de solucionar o conflito da de denominación do país e aceptaron o uso de República de Macedonia do Norte. Ben, neste mapa pois podemos ver eh, como, é, como se atopa pois, en día a configuración ou a división territorial pois, da zona dos Balcáns e do territorio pois, que abranguía antigo, a antiga Federación eh, de Yugoslavia e, basicamente, eh, pois, resultou na, na división ou no nacemento pois, dos seguintes estados Eslovenia, Croacia, a Federación de Bosnia-Herzegovina, que, bueno, pues experimenta unha precaria estabilidade interna coa división eh, do país pois, pues, nesas zonas aos ah, os territorios eh, habitados por croatas e bosnios musulmáns e en este, esta franxa pois, pues, en gris claro, máis eh, próxima máis, fronteiras pois, pues, da República Srebska ou da eh, pois, pues, República Bosnia de Serbia A propia Serbia, xunto co, coa provincia de Kosova eh, no sur, que é un estado, bueno, pois pues, na práctica casi independente, pero pois pues, cun estatus diplomático moi precario, eh, xa que a súa independencia non está recoñecida eh, por toda a comunidade internacional. España, por exemplo, non a recoñece. Montenegro, aquí, e pois, pues, a antiga Macedonia, que era coñecida pois, pues, como Firom, ou antiga república eh, yugoslava de Macedonia, que dos, desde 2019 Como dixen, pois pues, cambiou o nome polo de eh, Macedonia do Norte porque, bueno, pues, tiña un conflito eh con Grecia pois pues, debido ao significado histórico pois pues, do termo Macedonia. Finalmente, e eh, a modo de conclusión, eh pois pues, queríamos argos eh, este mapa que eh, bueno, pues, se corresponde co índice de estados fráxiles o Fragile States Index elaborado pues, cada ano por unha institución, un think tank, chamado The Fund for Peace. O seu este think tank, esta institución, pues, elabora unha serie de informes anuais Eh, onde pues, bueno, pues, clasifica os distintos estados do mundo eh, nun ranking eh, que podemos ver aquí pues, cun código de cores e o seu significado pois, pues, na, na barra ou na lenda pois, pues, da, da dereita, onde básicamente pois, pues, mide a fragilidade ou a o grau de, de fragilidade ou de estabilidade de cada estado do mundo é eh, un índice propio que se calcula pois, pues, a partir eh, pois, pues, de múltiples indicadores, até nove, se non me lembro mal, e onde pois, pues, se teñen en conta aspectos como bueno, pois, pues, a calidade dos servizos públicos, a cultura política do país, eh, pois os conflitos bélicos e unha serie eh, bueno, de outros indicadores, eh, percepción da corrupción, etc. E, basicamente, os seus informes se poden consultar de balde na súa web e, é un instrumento pois moi útil porque, debido á variedade de datos e de indicadores que recollen, permite observar moi ben pois, a evolución pois, da situación dos distintos países do mundo dunha no cara a outro. Eh, con todos os datos pues, representados eh, neste mapa, eh xa vedes que as cores máis verdes e azuis corresponden cunha puntuación máis pequena, o que significa que os países eh nesta categoría son os máis estáveis eh do mundo, fronte pois pues, os países ne de cor eh pois pues, alaranxada, amarela, vermella escura, e máis escura, de coa puntuación máis alta, que son os máis fráxiles. Eh esta representación pues, dos datos, como digo, ne, neste mapa, pois pues nos permite albiscar moi ben pois pues, o cales son pois, pues, os principais eh, focos de inestabilidade ou de, de conflictividade eh, no planeta eh, en cada ano. E, como vedes, pois, pues, bueno, fumo, eh, fun eh, facendo pois, pues, un percorrido polos máis eh, destacados, os máis importantes. Como dixen ao comezo do vídeo, é eh, explicar eh, algo tan complexo, con tantos procedimentos e acontecimentos paralelos no tempo, como os, eh, son pois, pues, as relacións internacionais desde o final da Guerra Fría a actualidade, pois é algo moi, eh, moi complicado, eh, que non se pode realizar pois, nun só so vídeo, este xa, está, xa dura bastante, é eh, o máis longo que fixen até o teu momento, e ademais, pois iso, eh, bueno, pois exixe un esforzo eh, de síntese moi necesaria que deixa fora eh, moitas cousas. Eh, bueno, pois até aquí eh, este vídeo, na descripción eh, pois, eh, teredes tamén unha unha ligazón pois, a entrada ao artigo pois, do meu blog onde pois, farei unha compilación de recursos, lecturas, mapas, etc. Pois, que empreguei na elaboración deste vídeo tamén quedarán pois, na súa propia descripción e espero que vos resultase eh, útil e interesante. Moitísimas grazas por, eh, por velos e chegastes ao teu final que sei que, que non é fácil e que é bastante longo e eh, nada, calquera cousa podedes deixala nos comentarios. Grazas, eh, un saúdo e eh, ata o vindeiro vídeo.